Nos últimos anos, o Concello de Vilagarcía ven celebrando un concerto en Carril polo Día das Letras Galegas. Este ano o acto titúlase Galicia Fermosa e con el homenaxearán o músico carrilexo falecido Juan Vidal de Miña. Este concerto este ano é Galicia Fermosa, que é un homenaxe a Juan Vidal de Miña. Era un dinamizador cultural da época. Eu penso que como mellor se podría definir. Bueno, unha persona que creou a coral de Carril, a coral tamén de Fontecarmoa, estaba moi implicado en moitísimos actividades culturais do momento. Juan Vidal de Miña foi un compositor e músico de Carril que dedicou gran parte da súa obra á súa vila. Con este concerto, o Concello quere homenaxear a súa música, pero tamén a súa localidade natal. A cita é o 17 na Plaza da Liberdade, en Carril, ás 13 horas, horario sesión vermú, e vamos a contar cun coro, que é un coro espectacular, que temos unha representación pequena, porque son moitos máis, son 17 personas, aquí están 7, que van a cantar esas cancións da coral, as cancións desa época que perviviron no tempo e que a xente de Carril sigue cantando porque é amor á súa terra. O acto comezará ás 13 horas e estará protagonizado polo coro Son de Carril, coa dirección de Pablo Vidal, fillo de Juan Vidal. O concerto estará formado por 9 pezas nas que colaborarán máis músicos. Van a participar máis músicos e artistas invitados. Va a haber unha banda con guitarra, acordeón, arpa, contrabaixo. Van a participar varios cantantes como Clara Pino, como Félix Apoconcho, como Josito Porto, Vilagarcía Josito Porto, Gaspar Somoza. Tanto o Concello como Pablo seguirán colaborando para dar a coñecer a obra de Juan Vidal. Sonia Outón xa anunciou que están a traballar na publicación dun libro e un CD sobre o artista.